Os rapaces de Chantada aprenderon onte na Biblioteca Municipal a facer origami. Foi a través da Semana Cultural Acercándonos ao Xapón, impulsada pola Biblioteca Municipal do Sabiñao. O centro impulsou unha serie de actividades culturais e expositivas e onte achegaba unha delas aos nenos de Chantada. Foi o xeito deste centro de sumarse ao ano dual España-Xapón. Origami é a técnica de doblar o papel, é unha técnica que utilizan os xaponeses ca que fan moitísimas figuras, pois desde un vaso, como fixemos os ecos nenos, que se pode reconvertir en maceta, hasta complicadas flores. Os fixemos, por exemplo, unha flor moi sinxela con tres pregues, pero hai flores que, bueno, que tens que tocar e mirar ben de preto para distinguir se son flores da natureza ou se son de papel. Pese que aquí empeza a coñecerse, trátase dunha especialidade moi extendida na rica cultura e tradición xaponesa, que tamén se levou ao ámbito educativo. Origami en Xapón é unha asignatura que teñen na escola, teñen clases de origami e é algo pois, que fan, igual que aquí a xente vai a un bar a botar a partida, pois se entreteñe facendo origami, é un pasatempos. E nós pois, trouxémolo porque estamos conmemorando o 400 aniversario da primeira embaixada xaponesa a Europa, que veu por España. Presentamos un proxecto ao comité organizador dos actos do 400 aniversario do ano dual España-Xapón. Nos admitiron como entidade organizadora oficial de evento. Para pechar o ciclo, porque o ano dual durou dende xuño do ano pasado ata xullo deste ano, aínda que o prorrogaron creo que ata setembro, pois quixemos poñer como un broche de ouro pechando as actividades que facemos ao longo de todo o ano, pois cunhas actividades especiais e difundindo un pouco máis o que facemos nos concellos limítrofes. Concedida unha das actividades oficiais, esta semana continúan as citas co Xapón no Sabiñao. O sábado preinaugurase na localidade de Escairón a mostra Sin perder contra a lluvia, que se complementa cunha xornada adicada a este país. Teremos unha charla sobre terremotos cun arquitecto, cunha xaponesa e con Loli, que leva pois, máis de 30 anos vivindo en Xapón e que nos darán distintas perspectivas dos terremotos. Despois tenemos a presentación da novela Ronin de Francisco Narla, que precisamente fala da primeira embaixada de Xapón a España e que tamén participa en numerosos eventos relacionados coa ano dual. Os máis pequenos tamén terán a oportunidade de escoitar un contaconto bilingüe en xaponés e asistir á presentación dun libro conto moi especial dunha autora xaponesa coa técnica do kamishibai. Para iso, no Sabiñao contarán coa presenza da tradutora e ilustradora e o fillo da propia escritora. Será, sen dúbida, outra cita diferente para a fin de semana. O obradoiro de origami co raparigos de Chantada deixou fermosos resultados como estes, e sen dúbida un bo sabor de boca e curiosidade por inserirse un pouco na cultura xaponesa e viaxar un pouco, aínda que sexa dende a comarca.